Vale, pois boas tardes ou bos días, dependendo de onde esteades a todos. É un pracer estar aquí. Estou moi contento de poder falar ou de pasar un rato hoxe con todos vós, contándovos pois, o que é o CERN e un pouco cal ten sido a miña experiencia co laboratorio desde hai xa bastantes anos. E en concreto, pois, aínda máis contento estou dentro deste ciclo de Universo Peregrino que levamos a cabo desde o IFAE, que me parece unha idea moi bonita para poñer en contacto con xente que está, con galegos que están noutros lugares do mundo nestes momentos e que, bueno, pois por cuestión desta pandemia tivemos que estar na casa, é unha maneira de sentirnos máis cerca uns dos outros. Vale, entón, sen máis, vou comezar. En este tipo de charlas sempre me gusta comezar por un pouco as ideas previas que a xente ten. Sí que é certo que o CERN é unha cousa que nos sona, que está nos medios de comunicación bastante, pero tamén é que moita xente non sabe exactamente o que é, non? Entón, como digo, antes de comezar a falar, pues, gustame usar como referencia un par de series de televisión ou películas. Neste caso, bueno, a esquerda unha serie española que botaron creo que foi en Antena 3 durante varios anos e que tiña que ver con que un acelerador de partículas provocaba unha especie de cataclismo e só sobrevivían os que estaban dentro dese barco. E por outro lado está Anxos e Demos, que é un libro de Dan Brown, que despois se fixo película, protagonizada por Tom Hanks. E tamén no libro ou na película pois aparece o CERN e aparece un acelerador de partículas e aparecen conceptos como antimateria. Entón teño un anaquiño da película que vos vou poñer e logo comentamos ao respecto. Ups, perdón. LHC inyectando protones, AS1. Fijando sistema de retroalimentación. Partículas al 99%. Colisión de haces estables. Activar trigger de inyección. Tenemos señal en los monitores de luminosidad. Tenemos resultados. Desplazamiento de protones. Perdón, que quería quitar a barriñas. Abbiamo l'antimateria. Vale, pois neste fragmento de película, que como digo é un fragmento real desa película de Anxos e Demos, vemos varias cuestións interesantes e que hai que tomar con certa precaución, porque como sempre, pois trátase dunha película de Hollywood e xa sabemos como son as películas, non? De feito, cando a primeira vez que eu vin isto, o que me deu a pensar é se isto é como nos pintan isto, e nesto eu sei como son as cousas de verdade, non? Canto nos estarán ganando noutros temas nos cales eu non entendo, non? A ver, nesta película, neste tramiño de película, vese que as partículas circulan por un acelerador, o cal é bastante realista, e produce unha colisión, o cal tamén é realista. A primeira cuestión que vemos que nos chama a atención, ou a min polo menos, é que aparece os científicos detrás dunha especie de vidro observando en directo a colisión. E iso, en realidade, non pode ser así. Non sei se podo poñer aquí xusto este momento, non? Iso, en realidade, nunca podría ser así porque producese moita radiación, a radiación é perigosa, podría nos provocar a morte ou cancro, por exemplo, entón precisamos manter unha certa distancia de seguridade con respecto ás colisións. Entonces, sí que é certo que hai salas de monitorización como estas que se ven aquí nesta imaxe, pero están na superficie, e as colisións suceden baixo terra, mantendo esa separación e esa precaución. Logo veremos un pouco o motivo
este non é o único motivo de que as partículas, de que os detectores estean baixo terra, pero é un dos máis importantes, é dicir, a seguridade. E despois, no vídeo, outra cousa que acontece é que despois da colisión, as partículas, por algún motivo, parece que retornan ao túnel. Isto tampouco é así. As partículas, unha vez a colisión acontece, nos detectámolas con o noso detector, pero logo non sabemos, o sea, pérdense, digamos, non as recuperamos, como se ve aquí. Aquí o motivo da recuperación é conseguir, como nesa última frase que se escoita, non sei se a podestes escoitar, habíamos a antimateria, temos antimateria. Entón a idea é que ao final da colisión consiguen recuperar parte das partículas producidas para acumular antimateria. Esa antimateria acumúlala nunha especie de recipiente, e un dos grandes retos, non podemos acumular antimateria precisamente porque en canto entra en contacto con materia, desfaise, desintégrase en fotóns, en luz. Entón necesitaríamos algún tipo de mecanismo como magnético para mantela confinada. E iso un pouco que intenta reproducirse nesa imaxe do final de aquí, onde se ve que está nunha especie de frasco ou baleiro onde non toca nada. Esa é un pouco a idea. Ese punto de vista pois é algo máis realista, pero nunca poderíamos ter suficiente cantidad de antimateria para poder vela, como se ve aquí. Vale. Outra cuestión tamén que se topaba en internet, isto é un pouco vello, pero siguen atopándose cousas similares, esta páxina que se chama defensacontralhc.org, que di paremos o LHC ata que saibamos que é seguro, porque había esa teoría de que no LHC se podría producir un burato negro que podría facer desaparecer a Terra, non? Eu despois vou dar outros argumentos en contra disto, pero o que sempre digo é que se nós mesmos tiveramos como científicos ou como físicos tiveramos a máis mínima dúbida de que isto podía suceder, seríamos os primeiros en non querer facelo, porque se eu penso que a probabilidade de que a Terra desapareza, ainda que sexa un 1%, negaríame rotundamente a seguir adiante cos miñas experimentacións porque non estaría xustificado, non? Entón, isto realmente non tiñades medo que non vai acontecer. Ben, entón, que é realmente o CERN? CERN son as siglas en francés de Conseil Européen pour la Recherche Nucléaire, ou Consello Europeo para a Investigación Nuclear. É certo que o nome de nuclear ten unha certa reminiscencia á física nuclear ou ás bombas atómicas, se queredes, pero hoxe por hoxe a investigación nuclear non é a máis importante. A máis importante é a parte de física subatómica, é dicir, se queredes, os elementos do núcleo. Entón, o CERN nace no ano 54 como un esforzo dentro do plan Marshall da Segunda Guerra Mundial. Europa quedou destrozada, quedou fatal por culpa da guerra. Entón, os Estados Unidos deciden investir no económico como no militar. Entón, inviste moito dinheiro en Europa para axudar a reconstruir Europa. E como parte dese esforzo, fundase o CERN como un dos centros científicos que hoxe por hoxe son máis importantes do mundo, e o máis paradóxico é que hoxe por hoxe pois, o CERN é máis importante, polo menos a nivel de física de partículas, que outros laboratorios que si que hai en Estados Unidos. Por lo tanto, pois, como naquele momento era unha cuestión como secundaria que eles fan para axudar a Europa, hoxe acabou convertíndose nun centro importantísimo. E o CERN está en Xinebra, na fronteira entre Francia e Suiza. Isto que se ve aquí é o lago Alemán. Xinebra está aquí na esquina. Esta liña blanca é a separación entre Francia e Suiza. Entonces vedes que hai unha parte do lago que está en Suiza e outra en Francia. O laboratorio está aquí. O laboratorio literalmente está na fronteira. Esta é outra imaxe do laboratorio. O laboratorio ten varias sedes. Esta é a máis grande de todas. E a fronteira pasa xusto por aquí polo medio. É dicir, hai unha parte do laboratorio que está en Francia e unha parte que está en Suiza. De feito, dentro non hai fronteiras físicas. O CERN é como un pequeno... ten unhas instalacións propias onde non só pode entrar xente con unha identificación especial, mesmo a policía non pode entrar ali sen un permiso. Entón é unha especie de mini país, unha parte en Francia e unha parte en Suiza. Como digo, porque a ciencia non entende de fronteiras, e moito menos as partículas cando atravesan o acelerador, como veremos nun momento. Entón, algúns datos máis sobre o CERN. Este é un mapa bastante actualizado sobre os estados membros do CERN. Son 23, como vedes, son todos países europeos. Aí está Israel
ou Turquía, que non está moi claro se son países europeos realmente, pero, bueno, en xeral decimos que é un laboratorio europeo. En el traballan 10.000 científicos, ou máis de 10.000 seguramente hoxe por hoxe, de 600 universidades e 80 nacionalidades. Digamos que respecto ao traballo no CERN hai como dúas maneiras de entendelo. O CERN en sí mismo ten un persoal e uns traballadores que contrata o propio laboratorio, que hai da orde duns 2.000, entre 2.000 e 3.000. E por outro lado, estamos tamén os países que accedemos ao CERN, que somos membros destes estados e tamén de outros. Por exemplo, os Estados Unidos ou China teñen moitísimas universidades traballando no CERN, aínda que eles non se san en sí mesmos estados membros do CERN. É dicir, teñen voz, pero non teñen voto, é dicir, poden poñer diñeiro, pero as decisións finais sobre o CERN, sobre o seu futuro, toman os estados membros. Entón, cal é o objetivo do CERN? O CERN non ten como objetivo inventar nada ou inventar un aparello novo ou fabricar un novo material. O objetivo do CERN é a ciencia pura, é dicir, responder a preguntas fundamentais que como especie, como seres humanos, queremos entender. Por exemplo, pois, que é a materia, cal é a súa orixe, como está unida. E sí que é certo que, de forma indirecta, para responder a estas preguntas, acabamos tendo que desenvolver tecnoloxías que son útiles noutros ámbitos da vida. Logo vamos ver algúns exemplos moi espectaculares. Pero, en principio, a idea non é esa, non é o objetivo fundamental. O objetivo fundamental é entender mellor, que eu creo que como especie é unha cousa moi importante, non? E foi a que nos levou a estar onde estamos, hoxe por hoxe. Entón, que precisamos para contestar estas preguntas? Estas preguntas son complicadas e requiren dunha serie de cousas fundamentais. A primeira, que será un pouco que vos esperaríades, é un acelerador, que non é máis que unha máquina que leva partículas a velocidades altísimas, prácticamente a velocidade da luz, para facelas colidir unhas coas outras. Cando esa colisión acontece, podemos investigar a estrutura interna das partículas. Digamos que canto máis enerxética é a colisión, máis pequeno ou máis magnifica a lupa coa que nos miramos a estrutura interna das partículas. Esas colisións producen como resultado moitas outras partículas que temos que detectar. Digamos que o detector é como unha cámara de fotos que toma millóns de fotos cada segundo e tomas cunha calidade e unha resolución moi alta. Vos, ao final, no vosso peto ou en riba da mesa, se estades na casa agora mesmo, tedes un detector de partículas, que é un teléfono móvil. Un teléfono móvil con unha cámara de fotos e un detector de partículas. Que acontece? Que o teléfono móvil só é capaz de detectar un tipo concreto de partículas que se chaman fotóns. Entón, cando nos facemos unha foto, o que facemos é collemos un fotón que rebotou no obxecto que estamos fotografiando e temos un sensor na nosa cámara que convirte ese fotón nun 0 ou nun 1, digamos que o que fai digitaliza o sinal. E entón o detector, como os detectores do CERN que fan é algo similar, só que non só detectan fotóns, senón que detectan moitos tipos de partículas distintas. E ademais son cámaras de fotos inmensas e moi potentes. Como dixen antes, a detección o que está facendo é tomar millóns de fotos cada segundo. Vos imaginadevos que o vosso teléfono móvil tiverades que facer millóns de fotos cada segundo. O vosso teléfono móvil enseguida quedaría sin espazo de almacenamento e sin capacidade de procesamento. Entón, nos precisamos ordenadores moi potentes, moita cantidad deles, para recoller, almacear e distribuir todos os datos que producen no LHC. Entón, o CERN en sí mesmo ni siquiera ten capacidade para almacenar tantísima información e o que facemos é distribuílo alrededor do mundo para que todos os científicos desde distintos lugares do mundo poidan acceder a eses datos producidos ou recollidos polos detectores. E por último, quizás o máis importante de todo, son persoas, non? O LHC produce unha cantidad de datos inmensa e só colaboracións moi grandes, cando digo grandes falo de miles de científicos, poden levar a cabo a ciencia asociada a estes datos ou a estas colisións do LHC. Cando digo científicos non só digo físicos, digo tamén enxeñeiros e tamén digo persoal técnico, persoal de apoio,
todos xuntos son elementos imprescindibles para levar a cabo investigacións científicas relevantes. Fixádevos que a veces na televisión danos a impresión de que a ciencia a levan a cabo só 3 ou 4 persoas nun laboratorio cunha bata. Eu creo que cada vez iso é menos así. E son colaboracións inmensas dan lugar ou poden levar a cabo os resultados ou poden dar lugar aos resultados que temos hoxe por hoxe, no? Pois, en concreto no LHC, pero tamén noutros ámbitos, eu creo. Vos fixadevos que, por exemplo, o experimento no que nos traballamos, que se chama LHCb, do cal falarei un poquinho máis tarde, ten alrededor de 1000 colaboradores. Significa que cada vez que publicamos un resultado nunha revista especializada, temos 1000 autores. En todos os artigos teñen 1000 autores, porque supónse que todos nós somos fundamentais para chegar a ese resultado que se publica. Vale. Entón, a hora de explicar os diferentes típicos de científicos que hai no CERN, gustame usar Big Bang Theory, que é unha serie moi ben coñecida, e é certo que non me gusta de Big Bang Theory o feito de que parece que os resultados os fan todos entre eles non teñen un nivel de colaboración demasiado alto, cal non é realista. Outra cousa realista é que algúns deles, polo menos, traballan en cousas de partículas e non mencionan en exceso o CERN, pero, bueno, é unha serie feita en Estados Unidos e entendemos que é unha licencia que eles se toman, pero sí que é certo que na serie podemos ver ben os perfis distintos de diferentes tipos de científicos. Por exemplo, partindo da parte máis teórica, teríamos a Sheldon, que se encarga máis de diseño de modelos. Son xente que máis cunha mentalidade máis matemática, se queredes, que están facendo todo, digamos, contas en lápiz e papel e nunca se arremangan para facer análise de datos máis auténtica. Logo no medio temos o que se chama fenomenoloxía, que toma un pouco, pois, está entre medias de análise de datos e diseño de modelos, no sentido de que son persoas que tentan ver os modelos que tipo de fenómeno daría lugar a cabo no LHC, por exemplo. E logo están as persoas que fan análise de datos experimental máis propiamente, é dicir, que miran os datos e que a partir deses datos intentan facer descubrimentos. E por último teríamos, bueno, pues, antes de seguir nesta categoría, teríamos a Leonard dentro da serie, non? E por último temos xente que se dedica máis ao deseño e a construcción de aceleradores e detectores, que tenden a ser enxeñeiros, tamén hai a veces físicos. A teoría que está detrás e están máis preocupados de que o detector funcione. Normalmente un non traballa nunha cousa desta soa, senón que ten unha especie de... adícase un pouco dentro desta escala a varios ámbitos. Eu, no meu caso, por exemplo, teño feito cousas tanto en fenomenoloxía como en análise de datos como en detectores. É máis ou menos habitual que haxa un pouco de todo. Fixados, además, que todos, Peter Higgs, que igual o coñecedes, que recibiu o premio Nobel hai uns anos, e que se dedica máis ao diseño de modelos, e George Charpak, que era físico, pero que se dedicaba máis á parte de detectores, que tamén foi premio Nobel hai uns 20 anos, creo, aproximadamente. É dicir, un pode ser premio Nobel traballando nos dous extremos desta escala. O cual demostra que son igual. Temos o Gran Colisor de Hadrons, o LHC, que é o acelerador de partículas máis importante do mundo nestes momentos e tamén o máis importante, por suposto, dentro dos que hai no CERN. Entón é un túnel que está a 27 km baixo terra e dentro dese túnel hai un acelerador que é como un tubo a través do cal as partículas van circulando. Entón, aquí este é o lago alemán que mencionaba antes, é dicir, a fronteira, ben facendo un percorrido máis ou menos que está en Francia, en Francia para fora, e outra parte que está en Suiza, que é a parte máis cercana ao lago. É dicir, as partículas cando circulan polo acelerador cambian de país miles e miles de veces cada segundo. E unha vez as partículas circulan,
imos tendo colisións en diferentes puntos. Aquí temos CMS e Atlas, son máis sobre eles, e logo temos HCB e Alice, que son un pouco máis pequenos, e que están situados, como vedes, en distintos puntos dentro da circunferencia. El HCB en concreto, pois, é no que nos traballamos na Universidade de Santiago. Por poñer un pouco de contexto no tamaño real do LHC, se o LHC estiver en Santiago de Compostela, non sei cantos dos que me están oindo son de o menos ata Bertamiráns. O diámetro correspondente a 27 km de circunferencia son 8,6 km, é dicir, unha distancia bastante considerable. Non sei se temos alguén desde Buenos Aires, neste caso, pois, entraría dentro da estrutura da cidade perfectamente, porque a cidade é bastante máis grande que Santiago, por certo. Se algún ten curiosidade deste enlace que indico aquí, podedes ver como é a Google Maps. De feito, tamén hai outras propostas agora mesmo para facer aceleradores máis grandes, por exemplo, un de 100 km de circunferencia, e tamén con este mapa temos a opción de ver como quedaría. No caso de Santiago, pois casi, vamos, chegaríamos á costa, non? Nese caso. Vale, entón, movéndonos un pouco máis a parte teórica, non vou tentar non ser moi cargante ou non meterme demasiado en cuestións matemáticas, pero sí que darvos unhas pinceladas sobre para que funciona o HC e como funciona, non? Entón, primeiro de todo é partir desta imaxe que todos estades familiarizados con ela, que é a táboa periódica, e que supuxo un gran avance no século XIX, porque permitiu-nos pasar dunha natureza que era realmente misteriosa para as persoas na antigüidade, non? A unha estructura, unha clasificación moito máis simple, moito máis sinxela, de todo que cousas no alrededor, unha serie de 120, uns poucos máis de 100 elementos, e sabemos que todo que nos rodea está composto por esos elementos, o cal é moi espectacular. Xa na época dos gregos, varios séculos antes de Cristo, Demócrito establecera que toda a materia está constituída por partículas que se chaman átomos, pero non sabíamos cantos había, non? E xa no século XIX, pois Mendeleev consigue ou propón esa estructura con 100 e pico elementos que conforman todo o que nos rodea, o cal pois, é un gran avance, porque en xeral na ciencia que nos gusta é simplificar e tentar pasar de cousas complexas a cousas sinxelas. Algo sinxelo é algo que ten unha estructura non moi complicada con só uns poucos elementos, no cal isto foi moi espectacular no seu momento. Pero os átomos, como eran os átomos interiormente? Eran maleiros, tiñan estructura interna. Entón, para intentar entender isto, xa movéndonos un pouco cara ao futuro, no ano 1911, Rutherford, que era un físico que traballou en Inglaterra moitos anos, pero era de orixe de Nova Zelanda, bombardea unha lámina de ouro con partículas alfa. As partículas alfa é un tipo de reacción que existe na natureza e que se coñecía naquel momento e que se sabía que ten carga positiva. Entón, ao bombardear eses átomos, a maior parte das veces, as partículas alfa atravesaban os átomos sin ningún tipo de interacción, o cal era compatible en principio cun átomo baleiro, pero comezou a ver que algunhas das veces as partículas alfa retrocedían, como acabamos de ver. Creo que ides un pouco retrasados respecto ao que eu digo, pero verédelo ahora nun segundo. E ás veces tamén sufrían lixeras desviacións. Entón, iso fixo pensar os científicos da época que o átomo non estaba baleiro, sino que tiña algo interno que se chama todos os átomos están compostos por un núcleo cargado positivamente e electróns con carga negativa que orbitan a seu alrededor. O electrón coñecíase desde tamén finais do século XIX, fora descoberto por Thomson. Entón, por exemplo, un átomo de helio consiste nun núcleo cunha carga positiva e dous electróns que xiran a seu alrededor. E un neón sería o mismo, pero co doble de electróns.
Sábese que o átomo ten que ter carga eléctrica neutra, por lo tanto, se os electróns teñen carga menos 2, significa que o núcleo ten que ter carga máis 2, no caso do helio, ou máis 4 no caso do neón. Fixadevos, ademais, que o núcleo é moito máis pequeno que o tamaño do átomo. Normalmente, pois, unha maneira de velo, hai varias analoxías, pero podemos pensar que se o átomo fose un estadio de fútbol bastante grande, como o Camp Nou, do campo do Barça, pois o núcleo sería como unha pelota de fútbol, é dicir, moito máis pequeno respecto ao tamaño do tal, non? Entón resulta que o núcleo tampouco puntual, senón que ten unha estrutura interna. O núcleo está formado por protóns, que son os que lle dan a carga eléctrica, e neutróns, que non teñen carga. Entón, por exemplo, pois un núcleo de helio, como ten carga máis 2, sabemos que ten que ter 2 protóns. E ademais deso pode ter neutróns. E o número de neutróns pode variar. E como decía antes, fixadevos, pasamos dunha escala de 10 a menos 10 metros a 10 a menos 14. É o exemplo do campo de fútbol respecto ao tamaño do Camp Nou, non? En sí mesmos os protóns e os neutróns tampouco son puntuais, é dicir, tamén teñen unha subestrutura interna. Isto tamén foi un descubrimento moi importante durante o século XX. Resulta que os neutróns e os protóns están compostos por quarks. Un neutrón ten 2 quarks tipo D e un quark tipo U, e un protón ten 2 quarks tipo U e un quark tipo D. Estamos indo xa a tamaños cada vez máis pequenos, e agora pensaredes que seguiremos indo máis para baixo, pero polo que non sabemos, polo que nos diga a teoría ou a teoría científica agora mesmo, os quarks son puntuais. Non hai ningún tipo de evidencia científica de que teñan subestructura. Entón, fixadevos, antes dicía, non, que a tabla periódica permitiunos unha gran simplificación, pero que resulta que casi podemos explicar toda a tabla periódica, que, como decía, son elementos con protóns, neutróns, núcleo, electróns girando alrededor, con 3 elementos, un quark U, un quark D e un electrón. Porque, como decía, os protóns e os neutróns teñen dentro quarks U e D, e os electróns son os que xiran alrededor. Entón, fixadevos que gran nivel de simplificación acabamos durante o século XX conseguindo explicar todo o que nos rodea casi únicamente con 3 pezas. Resulta que, ademais, os quarks estes non son únicos, senón que temos outros tipos de quarks máis pesados e, igualmente, outros tipos de familiares do electrón tamén máis pesados. Aquí teño, nesta pequena imaxe, os diferentes tipos de quark que hai 6, e, como vedes, a materia ordinaria que nos rodea, en xeral, está composta por esta primeira columna, por quarks U, D e electróns, pero hai outras columnas que se chaman familias, que son quarks ou leptóns máis pesados, e estas familias máis pesadas teñen a característica que teñen unha vida moi curta. Por iso a materia que nos rodea non está composta por ela, porque en canto estas partículas se producen, decaen moi rápido e acaban convertíndose sempre en cosas desta primeira familia. No LHC podemos producir estas partículas e producímolas a moreas, pero na natureza que nos rodea, en principio, o que temos é esta primeira columna da esquerda. Entón, como digo, temos estes 6 quarks, 6 leptóns, e a primeira familia aquí é que compón a materia ordinaria. Fixadevos que temos tamén isto que non pero interaccionan moi feblemente. Eso significa que son moi difíciles de detectar e que realmente hasta hai uns cantos, ata o século XX tamén eran casi un misterio explicar a súa natureza. De feito, ainda intentamos entendelas. Son partículas bastante misteriosas. Pero, en principio, quedámonos co quark U, D e electrón para explicar os átomos que nos rodean. Todos estes quarks e leptóns teñen unha familia ou unha antifamilia, mellor dito, que é a antimateria. Vale, tedes ido falar de antimateria, mencionábamos ao principio naquel vídeo da película de Anxos e Demos a antimateria. A antimateria é a suma de antipartículas, é dicir, igual que temos un electrón, por exemplo, podemos ter un antielectrón que se chama positrón. O positrón ten as mesmas características que o electrón, só que ten carga oposta eléctrica neste caso. Entón, o positrón ten carga positiva. E poderíamos ter, entón, igual que temos un antielectrón, un antiquark U e un antiquark D. Entón, se xuntamos
dous antiquarks U e un antiquark B, teríamos un antiprotón, que tería carga negativa. E se xuntamos, por exemplo, un antiprotón que ten carga negativa cun positrón que ten carga positiva, poderíamos facer un antihidróxeno. Entón, temos un antiátomo, se queredes, non? Temos un átomo composto por antimateria. Entón, vos diredes, bueno, isto dá lugar a moitas preguntas. Se a antimateria existe, por que non temos antimateria ao noso arredor? E tamén podedes preguntarvos como a producides, porque non a temos ao noso arredor, non? Respecto de por que non a temos ao noso arredor, porque en canto entra en contacto con materia, a antimateria aniquílase. Foi o que comentei ao principio. Entón, se eu pudera ter diante un anti-Xavier e lle fora dar a man, en canto as nosas mans chocaran, as nosas mans desaparecerían inmediatamente porque se aniquilarían unha coa outra. Entón, creemos que ao principio do universo había prácticamente igual cantidade de materia que de antimateria, pero non sabe moi ben por qué a materia conseguiu prevalecer e a antimateria desapareceu prácticamente toda. E entender isto é un dos grandes misterios da ciencia actual e unha das preguntas que o LHC quere responder. Como producimos antimateria? No LHC podemos producir antimateria. Producimos moi pouquiña, como se vía no vídeo tamén da película, pero o pouquiño que producimos enseguida desaparece para convertirse en noutras partículas como fotóns, ou aniquilarse, como decía hai un momento. Entón, iso, o LHC pode producir antimateria, pero en cantidades moi pequenas. É dicir, a antimateria existe, pero o que nos rodea en principio está formado por materia. E entón, eu falei de electróns, de protóns, incluso de antiprotóns, pero igual que hai máis quarks, hai máis partículas subatómicas. O protón é unha combinación de dous quarks U e un quark D, pois podemos combinar outros quarks para formar moitos tipos de partículas. Existen realmente ata máis de 200 tipos de partículas distintos que se teñan visto. Neste caso, ilustreinas como froitas, no sentido de que cada unha delas teñen características distintas, por exemplo, masa, ou, por exemplo, propiedades máis complicadas relacionadas coas propiedades magnéticas, como cousa que se chama o spin, que igual tedes oído falar dele. Entón, no LHC producimos todas estas. Entón, como poñemos a proba o modelo estándar? Pois, o modelo estándar é o modelo que vos acabo de comentar, que ten todas estas partículas, e precisamos no LHC poñer a proba, e para iso o que facemos é colidir protóns, pintamos protóns ao azar, e colidir dous protóns, neste caso producimos neste exemplo unha serie de partículas distintas, como leptóns ou hadróns, como pións ou partículas Rho, como se ve nesta imaxe. E a gracia é que isto é unha cousa que é moi antiintuitiva. Se eu volvo a provocar outra colisión distinta, o resultado que me dá tamén é distinto. E isto é unha cousa que non sucede a nivel clásico. Por exemplo, se eu teño dúas bolas de billar e as fago colidir con a mesma enerxía e co mesmo ángulo de incidencia e na mesma superficie, sen que cambie nada, o resultado sempre vai ser o mesmo. Un pode predicir exactamente o que vai pasar a continuación. Eso é o que sucede a nivel macroscópico, é o que sucede na física clásica. As partículas subatómicas están dominadas pola física cuántica. E a física cuántica probabilística, non é determinista. Eso que significa? Significa que temos probabilidade de que as cousas sucedan, pero non sabemos que vai suceder, non podemos predicir individualmente que vai suceder. Entón, dúas colisións ca mesma enerxía, os mesmos protóns, nas mesmas condicións, cada unha delas vai dar lugar a cousas distintas. Por iso precisamos moitísimas colisións, porque para ver fenómenos moi raros precisamos unha gran cantidade de colisións, porque a probabilidade de que acontezan é moi pequena. Entón, iso é un pouco a clave. A outra clave tamén é a enerxía, como dicía antes. Canta máis enerxía, máis probabilidade hai de crear partículas non coñecidas ou exóticas, digamos. De acordo? Cal é a enerxía do LHC? Unha cousa que moita xente non sabe é que igual que ten na casa ou no peto ou en riba da mesa un detector de partículas, como un teléfono móvil, tamén moitos teñen ou teñen tido no pasado aceleradores de partículas. Se un pensa nunha televisión das vellas, as que tiñan Q, eso é un acelerador de partículas.
Como funciona ese acelerador de partículas? Bueno, pois acelera electróns desde a parte de atrás da televisión cara a parte de adiante. Eses electróns golpean nunha pantalla e producen a imaxe. É certo que a imaxe vai cambiando, iso porque temos unha serie de campos magnéticos que nos van, como se ve nesa animación, e esos campos magnéticos van alterando a imaxe e van producindo imaxes cada vez distintas. Pero a idea dun acelerador de partículas é a mesma. Nun televisor temos voltaxes de 20.000 voltios, que son bastante altas, pero son moi pequenas comparadas cos del LHC, non? No caso do LHC, temos voltaxes de 7 seguidos de todos eses ceros que vedes aí. Bueno, agora mesmo realmente, ata agora tiñamos 6.5 teraelectronvoltios, que é un poquinho menos do previsto inicialmente, pero dentro dun ano, cando o LHC volva a comezar a funcionar, agora mesmo está parado, porque está se mellorando, imos conseguir esa cantidade de enerxía. E fixadevos que, ao final, a idea é a mesma. Nun caso aceleramos electróns contra unha pantalla, neste caso aceleramos protóns uns para que choquen contra outros. Entón podedes facer a conta e dicir, vale, pois se tivéramos todas estas, se unha televisión acelera partículas con esta enerxía e queremos chegar a esta, poñendo televisións unha detrás da outra, poderíamos chegar á enerxía do LHC, non? O problema é que necesitaríamos pois 350 millóns de aparatos de televisión, é dicir, teríamos que dar a volta inteira á Terra para chegar á enerxía do LHC, non? É dicir, unha enerxía inmensa. Outro sistema que acelera partículas tamén é unha pila. Unha pila, cando vos tedes sumando a distancia, por exemplo, tedes unha aceleración de electróns desde unha parte da pila a outra parte da pila. A corrente eléctrica que xenera a pila é esa, non? Pero a enerxía da pila é 1,5 voltios, é dicir, que estaremos a falar de billóns de baterías ou pilas para poder chegar a enerxía do LHC. Se facemos a conta, pois necesitaremos un acelerador máis grande que a distancia entre o Sol e a Terra, non? Evidentemente, todo este consumo alto, en concreto, a enerxía que consume o LHC é a mesma que consume todo o cantón de Xinebra, que é dicir que é como medio millón de habitantes, é como podemos pensar como a área metropolitana de Vigo, por exemplo, en Galicia, non? Además, pensade que unha vez entran no acelerador, os protóns están circulando horas e horas por dentro. En un día normal, durante 10 horas, acaban, como comentaba antes, van a velocidade de luz, cruzan miles de veces a fronteira entre Francia e Suiza, pero se os puxéramos en línea recta, pois podrían ir a Neptuno e voltar durante un día de funcionamento normal do LHC. Por dicirvos algúns datos curiosos, non? Como son as colisións? Bueno, entón agora vou poñer unha animación, espero que funcione. Entón, aí vemos os protóns que entran no acelerador. Hai uns pequenos preaceleradores, como se ven aí, máis pequenos, e ata que entran no máis grande, que o LHC. Entran en direccións opostas, como un podría imaginar, empezan a circular, evítase que colidan uns cos outros ata que acaban enerxía suficiente, e unha vez o fan, produce esa colisión, que dá lugar a centos de partículas que o noso detector recolle, que é o que se ve nesa imaxe de aí, non? Como detectamos as partículas? As partículas detéctanse porque interaccionan con outras cousas. Cando un ve un raio, o que estamos vendo é unha partícula que atravesa o ceo e vai desde as nubes á Terra. E nese percorrido, o que fai é permitirnos detectar a súa presenza de dous xeitos. Un é a través da luz que emiten. Ese electrón, cando circula, interacciona co aire da atmósfera e produce luz que nos vemos. E ao mesmo tempo tamén esa interacción produce ruido que nos oímos e, digamos, que nos permite unha segunda comprobación de que o raio tivo lugar. Entón, a idea é un pouco similar. Neste caso, en lugar de detectar só electróns, como no caso dun raio, ou só fotóns, como no caso dun teléfono móvil, detectamos moitos outros tipos de partículas, pero a idea que está detrás é similar. É dicir,
esas partículas ao pasar polo detector xeran luz ou xeran algún tipo de sinal eléctrico que nos detectamos. Entón, vou poñer outra animación agora para ver os detectores del HC. Si atopo, aí está. Vale. Entón, estamos agora a 100 metros baixo terra. Como decía, temos o acelerador que está dentro dun túnel. Ese túnel é circular de 27 km. E en determinados puntos temos como grandes pozos nos cales están situados os detectores. E eses pozos están comunicados á superficie a través de ascensores. Nada misterioso. Ou de grandes, literalmente pozos a través dos cales baixamos o detector. Entón, imos percorrendo o acelerador. O primeiro que nos atopamos é o HCB, que é no que nos traballamos, como comentaba antes, que é un detector dun tamaño máis ou menos considerable, vedelo aí, 12 metros de altura por 18 metros de longitude, como un edificio de, non sei, 2 plantas, máis ou menos. E logo, non vou dicir moito máis agora del HC, porque logo teño un par de transparencias para explicar, dado que o experimento no que nos traballamos. O seguinte é Atlas, que é un experimento moi grande, comparado as dimensións, 25 metros por 46 metros, e que é máis como un barril. E Atlas foi un dos experimentos, por exemplo, que atopou o boson de Higgs, que se fixo bastante famoso hai uns cantos anos. Seguindo polo túnel temos ALICE, que tamén é grande, ainda que é un poquinho máis pequeno, e ALICE está especializado en detectar colisións de ións de chumbo, porque durante unha parte do ano, pois, en lugar de acelerar protóns, aceleramos ións de chumbo para estudar, digamos, o que aconteceu xusto despois do Big Bang. Vale. Non entro máis en detalle, se ten alguna pregunta despois podemos comentar. E por último está CMS, que tamén é como un barril, é máis parecido a Atlas nese sentido, e tamén foi outro dos que atopou o boson de Higgs. E CMS é máis pequeno que Atlas, pero máis pesado. É o máis pesado de todos os detectores. Vale, pois volvo á presentación. Simplemente para ter unha idea aproximada do tamaño dos detectores, este é a Catedral de Santiago, a Plaza do Obradoiro. Este sería el HCB, como decía, pois como un edificio de unhas 2 plantas, máis ou menos. Pero se comparamos con Atlas é realmente inmenso. Vale, esta é unha imaxe aproximada, pero é moi grande, moi impresionante se un o pode ver en directo. Tive a sorte de poder facelo. Entón, esta é unha foto dun evento, dunha colisión de partículas, e cada liña ou cada punto de cor que vemos aí representa partículas distintas que se produciron na colisión. Este é un exemplo do mismo, só que en lugar de en 3 dimensións é unha especie de sección da mesma foto. Vemos aí unha especie de imaxe bastante limpiña, onde temos un par de partículas, unha que vai cara arriba, outra que vai cara abaixo, prácticamente nada máis. Na práctica, isto non é así. Na práctica, o que temos é algo máis parecido a esta outra imaxe, que é moito máis sucia, e de todo isto, o que facemos é extraer o resto da información que non nos interesa e quedarnos só con estas 2 partículas e limpamos o resto do evento. Por iso, digamos que fai falta detectores, ordenadores moi potentes para pasar desta imaxe a esta que víamos antes, non? Creo que isto xa comentou Cibran antes na súa charla hai unhas semanas. Como atopamos o bosón de Higgs? Pois foi simplemente a través de acumulacións de eventos. Aquí vemos como o tempo vai pasando nesta animación. Na parte da esquerda xa parou, pero na dereita sigue avanzando. Vemos que estamos en novembro, decembro. E creo que agora vai volver a comezar. Se non, reinicio eu. Simplemente para que vexades que aquí está, non? Conforme vai pasando o tempo, unha estructura que inicialmente non estaba comeza a aparecer. E esa estructura, esa acumulación de datos, é o que o bosón de Higgs. Nesa zona de 125 GeV, ou gigaelectronvoltios, que é a unidade de enerxía, hai unha acumulación de datos que se corresponde co bosón de Higgs. Entón,
O que quero ilustrar con esta imaxe é que é preciso acumular datos durante moito tempo. E cantos máis datos acumulemos, mellor vai ser. E gracias a isto, pois estes dous físicos, François Englert e Peter Higgs, foron galardonados co Premio Nobel de Física no ano 2013. Que facemos cos datos? Entón, mencionei varias veces xa, temos millóns de colisións cada segundo, esas colisións facémoslles fotos e esas fotos temos que gravalas. Eso xera unha cantidad de datos inmensa, moito máis grande da que xera pois, xente como Facebook ou Twitter, e non podemos guardar esas imaxes en, non sei, imaginarvos en CDs. Se o fixéramos en CDs, pois chegaríamos a unha altura de 20 km, simplemente cos datos dun ano, non? Necesitamos distribuir eses datos e que estean accesibles en diferentes ordenadores en todo o mundo. Entón, isto que se chama o GRID, que é un sistema de computación distribuído que nos permite acceder aos datos, estamos onde estamos no mundo, sin ter que ir directamente ao CERN, non? É un pouco como a idea, se queredes, de Google Drive, cando usamos pues, Word online, non? Ou Excel online, pero neste caso aplicado a cuestións científicas é unha idea moi potente. Entón, eu cando quero analizar datos, o que fago é envío un programa, un algoritmo de ordenador e o sistema este do GRID busca onde hai unha localización libre en calquera parte do mundo, pode ser desde China ata Estados Unidos, e manda o meu algoritmo para correr ali corre sobre uns datos e devolve o resultado que eu estou buscando, o cal é bastante potente. Entón, voltando un pouco que decíamos ao comezo sobre os buratos negros, é LHC perigoso? A resposta é que non. Máis alá do argumento que eu vos daba antes de que se eu pensase que era peligroso sería o primeiro en non querer facelo, outro argumento que tamén é máis ou menos sinxelo de entender é o dos raios cósmicos. Os raios cósmicos estánnos a someter a un LHC continuo. Os raios cósmicos son partículas como os protóns que nos están chegando en todo momento. En este momento estamos recibindo eu e tamén vos nas vosas casas raios cósmicos que nos están por que por si soas non teñen maior problema. Pero claro, se un integra toda a superficie da Terra de anos que empeza a darse conta de que ten moitos raios cósmicos, moitas partículas que teñen chegado á Terra. E dado que moitas delas son protóns, un pode facer as contas e darase conta que ao final temos tido o equivalente a moitos LHCs na Terra. E seguimos aquí. De feito, na Terra se levamos o equivalente a 100.000 LHCs, non? E non pasou nada. A Terra non foi engolida por ningún burato negro. Eso significa que o LHC tampouco vai facer. Igualmente, se non pensamos na Terra, pensamos no universo inteiro, que é moi grande, temos o equivalente a millóns de LHC por segundo, ou billóns, con B, e non temos ningún tipo de pista experimental de que se estean a producir buratos negros en todo momento na Terra, no universo, perdón. Por lo tanto, podemos estar tranquilos. De feito, o CERN só é beneficioso, e como decía antes, non? Como resultado indirecto da investigación, danse lugar a avances importantísimos. Alguns exemplos pois son tecnoloxías para o tratamento de cancro ou para a detección, como o PET ou a protonterapia, que proveñen, no caso da esquerda, pois da física de detectores, no caso da dereita, da física de aceleradores, e tamén, por exemplo, as pantallas táctiles que usamos nos nosos smartphones hoxe por hoxe, pois proveñen un pouco desa mesma idea, non? Outro exemplo moi espectacular é o da web. No ano 89, Tim Berners-Lee, que era un enxeñeiro do CERN, pretende axudar a mellorar a comunicación entre os científicos e para iso desenvolve un protocolo World Wide Web. E entón un protocolo que inicialmente nace como ferramenta de comunicación para os físicos ou para os científicos en xeral, fixadevos no que se acaba converténdose por hoxe. E outro aspecto importante que tamén sempre me gusta resaltar, imaginadevos que o CERN tivese patentado, non, a web, e que cobrase un céntimo de euro cada vez que alguén escribe no seu navegador de internet www. O CERN hoxe por hoxe sería de ouro, non? Pero o CERN é un organismo público, por lo tanto, todo o que o CERN fai é de todos, e dos Estados membros neste caso, non é propiedade privada de ninguén. Por iso é moi importante
o financiamento da investigación fundamental, porque si esta investigación estivese facendo unha empresa, unha tecnoloxía tan importante como esta sería propiedade desa empresa, non de todos. Xa para rematar, vamos mencionar simplemente un poquinho o que facemos en LHCb. Isto é máis a detrás, fotografía. Aquí parece que estamos todos ali metidiños. Bueno, non foi así. Esta é unha imaxe feita sobre unha, o sea, a foto está feita sobre unha imaxe verde e logo meteuse o editor de fondo porque non era fácil meternos aos 100 ali a 100 metros baixo terra de baixo, aos 100, aos 1000, perdón. Se un fai zoom, suficiente zoom, pode ver que eu tamén estuve aí. En que a foto xa ten uns cantos anos, pero bueno, isto, para demostrar que eu son parte del HCB, non? O principal obxectivo da HCB, como decía antes, é intentar entender por que o noso universo está composto por materia e non antimateria. Como decía ao comezo, a antimateria existe, a antimateria inicialmente no momento do Big Bang non temos motivos para pensar que fose ser moi distinta da materia en cantidade, pero ao final a materia gañoulle, é dicir, quedámonos con materia e non con antimateria. Porque, bueno, pois entender isto, un dos grandes obxectivos del HCB. A outra cousa que queremos ver é poñer a prova, digamos, o modelo estándar, é dicir, o modelo que ten os quarks e os leptóns tal como hoxe os entendemos, empregando procesos moi raros. Raro significa a orde de 1 entre 1000 millóns, por exemplo, non? Entón, eses modelos, eses procesos moi raros están preditos con precisión. Pódense predicir con modelo estándar con moita precisión, a súa probabilidade, e o que podemos facer é medila. E se medimos unha probabilidade distinta da que predí o modelo estándar, entón falseamos o modelo estándar e demostramos que o modelo estándar é falso, non? Para estes dúas tipas de cousas, os estudos con quark B son moi axeitados e por iso o nome do experimento é LHCb, polo quark B. Vale. O IFAE ten colaborado, é un dos institutos máis importantes dentro da colaboración LHCb, dentro dos, debe haber, non sei, somos como 1000 científicos en LHCb, pois haberá como uns 20, 30 institutos, non creo que debe haber máis. E isto é unha imaxe do detector, como decía antes, entón, unha das partes do detector, que, por certo, forma esta imaxe que se mirades o póster da charla estaba incluída, chamase Inner Tracker e é un dos detectores máis importantes do LHCb e foi feito na súa totalidade na nosa universidade, vale, polo noso grupo de investigación. Bueno, e máis disso facemos análise de datos do tipo que mencionei, que estiven explicando vos ata agora, e tamén temos responsabilidades no proxecto do GRID de computación distribuída. Pois nada, remato aquí anunciando ou convidándoos a que vos conectedes a semana que ven a charla de Elena González Ferreiro, que é unha investigadora moi brillante do IFAE, que nos falará do universo do diminuto. Nada, quedo a vosa disposición por se queredes facer algunha pregunta. Bueno, teño aquí o chat aberto. Se queredes preguntar algo, podedes escribilo sin maior problema. Vexo aquí ao Instituto Argentino Gallego Santiago Apóstol, grazas a vos por tervos unido á charla. Bueno, pois non vexo ninguna pregunta. Penso que podemos concluir, Elena. Bueno, pois nada, vou concluir aquí, un placer, e para calquera cousa podedesme preguntar en Twitter ou a través dos medios habituais do IFAE. Poño aquí o meu Twitter por se acaso alguén ten curiosidade. Bueno, podesme localizar en Twitter aquí, podesme preguntar o que queirades. Bueno, pois un placer e estamos en contacto e moitas grazas aos que vos conectastes.